E seguimos no Carballiño e falamos de novo da Nacional 541. Neste caso, o Espazo Común levará unha moción o Vindeiro Pleno, que terá lugar a próxima semana. Piden crear un grupo de traballo especializado para reconverter esta estrada e acabar así con todos eses puntos negros de accidentes. A formación de espazo común do Carballiño recorda a perigosidade da Nacional 541. Tanto é así que algunás das localizacións máis concorridas deste municipio están entre os considerados puntos negros de entre toda a rede nacional de estradas. Recordan o terrible accidente do autobús ocorrido no Concello de Cercedo Cotobade. Efectivamente, levamos unha proposta eh, que non é nova, non é algo que inventáramos hoxe, eh, o que pasa que pensamos dentro do espazo común que efectivamente compre a xilizalo os últimos acontecimentos, como Vendís, con ese tristísimo accidente de, de autobús na, na noite boa, con, con falecidos e eh, con unha situación eh, tremendamente dantesca que, que, que ninguén desecharíamos que, que acontecera, en menos nunha data tan sinalada, pois pues, lévanos a, a pedir que se aceleren máis non estes, estes movimentos, porque non é que o pediramos nos agora, e o PP fai un ano ou dous, e o Bloque fai catro, é que se unha a hemeroteca fai 30 anos que se está falando da necesidade de arranxar a Nacional 541. Por suposto que o que máis nos preocupa é que se arranxe no tramo que, que transcorre polo Carballiño, non? O tramo que hoxe en día en moitos dos seus eh, percorridos é totalmente urbano. É unha rúa máis do Carballiño, con moitas vivendas a un lado e a outro e unha zona moi concorrida para os peóns polo tanto xa eh, eso debería obligar a que non fora igual que era fai 25 ou 30 anos cando non había todo ese movimento nesa zona eso aseguran que ante a falla de avance reais propoñen a creación dun grupo de traballo composto por membros de todas as corporacións afectadas, representantes veciñais, técnicos municipais e técnicos das administracións superiores para estudar así a reconversión desta estrada, con variantes nos concellos de Cercedo Cotobade, Soutelo e O Carballín Pero creemos que o que compre efectivamente aproveitar ese frente común que están facendo todos os concellos eh, polos que polos que discurre esta, esta estrada eh, e tentar facer unha mellora eh, integral e sustancial que permita eh, pois como digo loitando todos xuntos que os titulares da vía neste caso o ministerio eh, se fagan cargo da situación e incluso se é posible que se convirta nunha vía autonómica para ter máis preto a solucións para poder eh, cando é necesario facer modificacións pois sería de O que temos que tentar entre todos, eh, e creemos que eso ten que ser un objetivo principal para o futuro do Carballiño, eh, evitar que siga habendo accidentes. Non é ese accidente de autobús, é que no Carballiño fai pouco un atropelo, falo de fai apenas dúas, tres semanas, houve outro accidente de coche, os accidentes por alcance son constantes, eh, no entorno daquel cruz entre Otero Pedrallo e Baristo Amonde, os catro camiños, eh, polo tanto, pois pensamos, estamos convencidos de que hai que acometerse a un proxecto integral de renovación desa de esa nacional, na medida posible na nosa proposta pedimos unha variante exterior que faga que o tráfico pesado e o tráfico, digamos, máis voluminoso que transcorre polo Carballiño a esas horas puntuais e tal, teña outra alternativa e non pase polo casco urbano do Carballiño, e polo tanto creemos que eso melloraría inmensamente a calidad de vida dos cidadáns e por supostísimo dos habitantes daquele entorno.